Millóns de persoas pararon onte a súa actividade para mirar o ceo. España viviu un eclipse solar total histórico, o primeiro visible desde o país en 100 anos, con varios minutos de escuridade total percorrendo a franxa norte. Durante horas a expectación medrou en toda España á espera dun dos fenómenos astronómicos máis extraordinarios das últimas décadas. O eclipse comezou a verse de forma parcial en Galicia ás 7:30 da tarde. Case unha hora despois, a lúa cubriu completamente o sol e comezou a fase de totalidade. Foron apenas uns minutos, pero suficientes para converter praias, prazas, miradoiros e montes en grandes puntos de observación. Millóns de persoas equipadas con lentes homologadas compartiron un momento excepcional. A franxa de totalidade atravesou o norte da península de oeste a leste, desde A Coruña con 1 minuto e 16 segundos de eclipse total ata Bilbao, Zaragoza e Valencia. En Luarca, Asturias, a escuridade total chegou a durar case 2 minutos. E Galicia foi unha das zonas privilexiadas para contemplar o fenómeno. O ceo permitiu seguir o eclipse en boa parte do territorio, aínda que nalgúns puntos do litoral as nubes dificultaron a observación. Case ás 10 da noite remataba o eclipse e con el unha tarde histórica para millóns de persoas. Un espectáculo de apenas uns minutos de escuridade que deixa agora a vista posta no seguinte capítulo. Quedan 354 días para volver ver como o ceo se apaga.